Pero que pasa? Que a semana pasada estivo aquí neste plató o home do tempo da Televisión de Galicia, Diego Viaño, e encheuselle a boca. Encheuselle a boca porque eu fixenlle unha pregunta moi sinxela. Ímolo recordar. Vou facer unha pregunta nomás. Na máis. Vale? E tú pensa ben a resposta. Diego Viaño. Pensa ben, non contestes a lo loco. Estarme metendo medo. No. Cando vai parar de chover? Silencio. A resposta é... Non me andes con mierda. A pregunta é moi sinxela. Non me andes remexendo. Vamos a ver. No, vamos a ver, no. É unha data, unha fecha. Vou decir, o 17 de febreiro. Bravo! No. O 17 de febreiro foi onte. Este señor é un sinvergüenza. Unhos chubascos hoxe pola mañá, 2 avións en Santiago tuveron que dar volta. Buah, que desastre. Pero bueno, a Televisión de Galicia parece que vai rectificar e me comunicaron agora desde o departamento que levan a xente que leva o tempo na Televisión de Galicia que avisarían da chegada do anticiclón ao día seguinte que chegue. Para non enterar. Bueno, din que mañá xa entra o anticiclón e aquí o celebraremos en riguroso. Acabou o entroido, ou está acabando, non? Na provincia de Ourense queda un par de meses aínda, pero por aquí vai acabando. Que teño que... É verdad, non me acordaba xa, porque te vin aí agora, que queríamos botarlle a bronca a Diego Viaño por fallar nesa predición, evidentemente. Podémoslo chamar, non? Veña, marca aí o número do home do tempo de Diego Viaño. Ven. Sí. Hola, Diego Viaño. Sí. Como Sí. Quen é? Son a muller de Diego. A muller? Sí. Como se chama? Cariño. Cari Viaño. Cari Viaño, Eu sí. quería falar con Diego. Falar con Diego Viaño porque equivocouse, meteu a pata, dixo que iba a parar de chover onte e non parou. É que non se quere poñer, home. No. No, quien tiene boca se equivoca, non sabías. Pero ele enterouse, non? De que Sí. sigue chovendo, non? Sí. Él sabe, pero bueno. Sí. Se queres que non chova, vai a República Dominicana. Sí. Non sabía que estaba Diego Viaño casado con Doraemon. Non te metas con miña voz, que é un trauma que teño. Bueno, eu non lle podo botar a bronca, se vostede é a muller non lle podo botar a bronca, pero quería falar con el, quería Non falar se co seu... pode, non. Non está por aí? Non está cagando agora mesmo. Vale. Escoita, Cando o vexa, vostede vai no ver hoxe? Sí, hoxe para dormir, sí. Sí. Entonces avíseo, vale, que quero falar con el. Vale, xa lle come. Escoita, un favorciño. Poderíasme dar o teléfono de Coyote Dax? O que? O celular, o teléfono. O teléfono de... Coyote Dax, sí. Que estivo aquí. Teño o de Coyote Dax, non teño o de Yola Berrocal. Sirve. Vale, yo tamén. Vale, bueno. Podemos ver a muller de Diego Viaño, por favor. Sí. Temos un plano para verla aí. Sí. Ahí está, Roy Méndez.